O verán é época de festas, xa que co bo tempo calquera excusa é boa para pasalo ben. Entre todas as celebracións que se levan a cabo durante este período, as feiras históricas acostuman ser as máis atractivas para os visitantes. Isto débese a que os municipios que trasladan o pasado por uns días ofrecen unha grande variedade de actividades como mercados de artesanía, representacións teatrais ou xogos populares. En definitiva, un programa con todos os ingredientes para pasalo ben. Estas son as próximas festas que se celebran en Galicia antes de que termine a época estival. Unhas son medievais, outras vikingas e tamén as hai romanas, así que vai sacando o traxe de época e a disfrutar. Romería Vikinga de Catoira, un dos clásicos do verán que se celebra cada primeiro domingo de agosto. 2. Mercado Medieval de Castroverde, celébrase durante a xornada do 13 de agosto en Castroverde, municipio da provincia de Lugo. 3. Mercado Medieval de Melide, as actividades comezarán o venres 11 de agosto e manteránse até o luns 14 no Concello de Melide na Coruña. 4. Feira Castrexa de Boiro, os que visiten o Concello de Boiro na Coruña encontraránse co seu mercado castrexo. 5. Festa do esquecemento de Xinzo de Limia. A localidade ourensana de Xinzo de Limia, famosa polos seus entroidos, carnavais, saca neste caso os traxes romanos para celebrar a súa festa do esquecemento durante o mes de agosto. Seis, Festa de Historia de Ribadavia, é unha das festas medievais máis importantes de Galicia, está declarada Festa de Interese Turístico Nacional. 7. Sétimo mercado a Festa Normanda de Foz, festa ubicada na época dos vikingos que se celebra en setembro no Concello lugués. 8. Feira Franca de Pontevedra, a primeira semana de setembro, con postos de artesanía e comida na rúa. 9. Feira do Románico en Negreira, tamén no Concello coruñés de Negreira, na primeira de setembro. E 10. Vicus Spacorum en Vigo, o barrio vigués Pau de Navia, volve a época dos romanos en setembro. Isto é o que decía o Faro de Vigo, Raquel Otero, para o Faro de Vigo alá por 2017, agosto do 17, 10 festas históricas para non perderse este verán en Galicia. Se algunha xa non está no cartaz, non vos asustedes. Hoxe a intención é falar de festas históricas e ver como están no momento actual estes anos despois da pandemia. Hola, hola, boas, eu son Germán Esteve do Germano a Portuguesa e aquí estades nun novo episodio de Galiportus, o voso programa galaico portugués, abrindo cada día, cada semana, programas cheos de convidados, cheos de historias a un e outro lado da raya. Hoxe, como vedes, falamos de historia e de historia, falamos de festas, falamos de verán, facémolo cos protagonistas e valoramos isto todo xa mesmo. Hola, hola. E aquí estamos en Radio Ariz 107.2 da FM, como sempre, con Carlos nos mandos técnicos. Seguro que nos estades escoitando tamén nas plataformas, en iVoox, en Spotify, en Pod Galego, en Apple Podcast. E aquí estamos, facendo un poquinho de radio, con convidados que enchen o estudio e que lle dan sentido a programas como estes. Acabamos de falar un pouquiño das feiras, con esa perspectiva de 2017, que as feiras e festas históricas. E que maravilla volvermos ao 2024 e falar, como digo, coa xente que máis sabe das festas históricas que tan importantes son no verán en Galicia e non só. Tamén vamos falar en breves momentos da perspectiva portuguesa que non podía faltar neste programa. Pero presento xa os convidados que están aquí conmigo, a miña dereita, Marcos Argibay, o presidente da Civitas Limicorum, a festa do esquecemento de Xinzo de Limia. Moi boas, Marcos. Moi boas, Germán, moitas gracias polo convite. O prazer é noso que veñas. Conchi Ojea, teimola aquí tamén ao lado, con esa risiña medio contida, vicepresidenta da Asociación Española de Festas Históricas, Recreacións e Festas Históricas. Moi boas, Conchi. Hola, moi bo día.
E tamén á miña esquerda Miguel García, presidente da Festa da Historia. Moi boa, Miguel. Boas, grazas. É un placer tervos os tres, como digo, en breve tamén estamos en Portugal para falarmos con Mario da Costa e con Francisco Melo, que tamén teñen moito que dicir desta temática toda. Sabedes, evidentemente, que este é un programa que se fai en Allariz, co cal temos moita máis facilidade para xuntar voces galegas, polo menos en estudio. E cas voces galegas arranco, por exemplo, ca señora dona vicepresidenta da Asociación Española de Festas e Recreacións Históricas. Conchi, contanos, falábamos agora un poquinho nesta intro do 2017, contanos, despois destes anos difíciles de pandemia, como está o momento actual das festas históricas en clave galega, ou como queras tú un pouquiño sinalar, cales foron as trabas que se foron superando nestes anos, como se vai a xente unindo, como é a vicepresidencia. Bueno, introdúcenos un pouquiño a cuestión. Vale, bueno, pois nada, ahora mismo está nun momento pois 12, a verdad. É verdad que despois da pandemia pois a xente tiña ganas de volver a sair á rúa, volver a poñer os seus traxes de época. Creo que cada vez están sumando máis xente, cada vez están aparecendo máis festas, porque é verdad que temos unha amplia historia en todo, non só en Galicia, senón en todo o territorio español, que dá pé a moitas destas festas. E é verdad que é un revulsivo económico para as vilas onde se fan, pois todo o mundo sabe ver que é beneficioso para as vilas, para as cidades, e é unha maneira tamén de transmitir a historia nos povos e cidades onde se realiza, claro. Isto en que momento, Conchi, entra un pouco en acción? Digamos nos 90, principios dos 2000. E aí digamos que hai un boom de festas históricas. Sí. Todas as vilas queren lanzar a súa festa histórica. Sí. Cantas máis ou menos se calcula que hai a nivel do Estado e a nivel galego? Tes algunha cifra por aí? No, bueno, eu sei que dentro da Asociación Española ahora mesmo estamos 50 festas. Non son todas. Hai moitísimas máis. Ahora non che sabría decir exactamente, a verdad. Sei que as catalogamos para o Ministerio de Cultura e de Turismo, pero ahora mesmo non che sabría decir unha cifra exacta. Pero bueno, tampouco todas... hai moita feira. A ver, hai moita feira. Fais unha feira medieval por menos de nada, pero como festa, con unha recreación, con unha historia por detrás, non sabía decirche, 100, 1000, non sei, moitas. Cales son os requisitos, Conchi, un pouco? Eu mañá, eu que sei, en Coristanco da Baixo, quero facer a miña feira ou a miña festa medieval. Cales son os requisitos que desde a presidencia ou desde a asociación, mellor dito, se lle pide a un tipo de festa ou de feira medieval, que entendo eu que ten que ter uns mínimos, non? Uns mínimos de non vale calquera cousa. Non. O primeiro ten que ter un fundamento histórico. É dicir, ten que recrear un momento da historia que estea comprobado, que estea... Para eso temos tamén un asesor histórico que se dedica a asesorarnos, non que mellor dito. Claro. Eso é primordial. E logo ter unha certa continuidade, non? Porque moitas festas aparecen, os 2 anos desaparecen, porque, temos as trabas administrativas, os diñeiros, non é fácil conseguir financiación, a veces é un traballo, eu diría que é bastante desagradecido, non? Porque ao final este é un traballo que faz por amor ao arte, porque é así, e logo a xente tamén se queima, se cansa, entonces ten que ter unha certa continuidade. E ese é casi o fundamental, ter un rigor histórico, ter un feito histórico que recrea, que sea fiel, e logo unha continuidade. A partir de aí, que os traxes sean da época, que, un pouquiño que vai a concorde o que se recrea. Este tipo de festas, e agora vou con Marcos e con Miguel tamén, este tipo de festas, digamos que sempre teñen ese perfil medievalista ou
ou non ten por qué, bueno, evidentemente xa me estás facendo que non ca cabeza, vemos a cuestión romana, pero parece que si falamos de feiras, parece que nos ven a Idade Media aí a cabeza. Sí, bueno, porque é verdad que durante a Idade Media, pois, foron moitos anos, pasaron moitas cousas, entonces, claro, dá moito pé para facer unha festa media, pero en calquera lado, vamos. Pero bueno, dentro da Asociación Española ahora mismo pues, temos dende idade prerromana ata a época da invasión dos franceses a península. Aí parou todo, non? Digamos que os últimos 200 anos non é historia. Hai historia. O que pasa que, bueno, hai cousas moi... hai que dicilo, problemáticas, non, a historia tamén a veces de quen mira, entonces mentres vivan as persoas que viviron esa historia, é moi difícil facer unha historia sendo imparcial, facendo unha festa sendo imparcial, cada un vai a contar a historia tamén como lle parece. Entonces, efectivamente, ahora se está facendo moitas pequenas recreacións sobre a Guerra Civil, sobre a Segunda Guerra Mundial, pero ainda hai persoas que viviron ou ainda que non o viviron, pois, cos seus avós o viviron, ao final nunca vas a ser imparcial de todo para facer esa recreación. Entonces, bueno, quizás dentro de 10 anos, pois podemos decir que pois, hai festas de recreación pois, sobre a Guerra Civil Española, pero, bueno, son temas un poquinho máis delicados, que non solemos entrar moito nese xardín. É moi interesante ese xardín. Tampouco é a miña intención aquí facer un digamos, monotemático, non? Pero é un xardín, a verdade é que dá moito para pensar. Como nos están esperando desde Portugal, e quero tamén presentar a Marcos e a Miguel, moi boas outra vez, Marcos, contanos un pouquiño que esta festa, danos unhas pequenas primeiras pinceladas do que é o esquecemento, unha festa tan querida que se leva celebrando canto tempo? Pois a festa do esquecemento levámola celebrando dende o ano 2001, dende o ano 2001 hasta 2024, ininterrumpidamente, pois salvando lóxicamente o que foi o período da pandemia, eses 2 anos nos que todas as festas tiveron que pararse por ese motivo. E nós o que recreamos, o feito histórico que recreamos é a chegada das lexións romanas á beira do río Limia, e como eles, unha vez que chegaron a ese río, había unha lenda que eles tiñan medo a pasar o río, porque a lenda conta que se cruzaban o río se esquecerían de todo. Conta que o río Limia, que o río Letes, tiña esas propiedades como antigo leteo, que se bebías das súas augas, que se as tocabas, ou neste caso se as cruzabas para continuar o avance da conquista romana, pois se iban a esquecer de todo. E iso, un pouquiño, é o fundamento histórico que nos recreamos, non? Esas tropas dirixidas por Décimo Xuño Bruto, como chegaron, como finalmente fixeronlle pé a esa lenda, atravesaron os ríos sen se esquecer de nada, e continuaron a súa conquista pois, por todo Galicia. Cantos anos levas aí na presidencia e como é un pouco a túa experiencia, Marcos? Bueno, pois nós, o meu equipo directivo, as miñas compañeiras, compañeiros e máis eu, levamos esta terceira festa que vamos a desenvolver. As pospandémicas. As pospandémicas, justamente, sí. Moitos de nós xa estivemos noutras xuntas directivas anos atrás, pero bueno, ao final sí que pasa como todo, pois xuntámonos un grupo de personas que nos gusta, que estamos un pouquiño tolos incluso pola materia, e solemos ser ese grupiños que, independentemente do momento temporal exacto, pois andamos remando xuntas. Despois falamos tamén un pouco das perspectivas deste ano e demais cousiñas sobre o esquecemento, mas teño que marchar cara a Ribadavia, unha das capitais históricas de Galicia, un punto de referencia. Estamos con Miguel García, o presi da Festa de Historia. Boas, Miguel, outra vez, contanos como é ser presidente da Festa de Historia e que é a Festa de Historia, para que non saiba. Bueno, a Festa de Historia é un evento que naceu no 89 por un módulo de animación sociocultural dunha escola taller que teñan que facer unha actividade, que esa escola taller estaba dedicada a restaurar o que é actualmente o Museo do Viño de Galiza, ¿no? Que está en Santo André, nunha localidade de Ribadavia, e teñan que facer unha actividade e dixeron, bueno, pues vamos a recuperar un pouco a historia de Ribadavia, que é moita. Ribadavia é capital do Ribeiro, Ribadavia presencia sefardí, Ribadavia
foi do 1065-1072 capital do Reino de Galicia. Ribadavia ten un castelo, ten un casco histórico impresionante e ten todos os factores que nos axudan a fazer unha recreación histórica moi potente, non? Porque o escenario que temos é maravilloso. Entonces, pois, durante 2 anos a Escola Taller fixo actividade, morreu a Escola Taller, desapareceu evidentemente porque ten unha caducidade, e o pobo de Ribadavia considerou que esa actividade non se podía perder. Pois de forma espontánea un grupo de veciños decidiron pois continuar con ela durante 2 anos máis dunha forma pois totalmente veciñal, hasta que se formou a Coordinadora Festa de Historia, que é a que hoxe sigue co evento, que ten un componente fundamental e o que sigue mantendo desde os seus orixes é a participación voluntaria dos veciños. A Festa de Historia non ten ningún tipo de vinculación con ninguna institución, é unha asociación veciñal que se renova ano a ano a directiva e que pois se organiza dese xeito voluntario veciñal a festa. Que recreamos? Pois o que comentei antes comentaba a Conchi que de media dá pa moito, non? Ribadavia ten pois eses efeitos históricos que son salientables, como pois capital do Reino de Galicia, o castelo que era dos condes do Pedro Ruiz de Sarmiento, adiantado maior do reino, e a presencia sefardí do barrio xudeo de Ribadavia, pois facemos ese mix medieval que consideramos que é importante porque a xente pois disfrute, que ven moita xente vestida de época, que tamén o que potenciamos, e bueno, pois é unha actividade digna de visita, non? Todos os anos, o último fin de semana de agosto. Último fin de agosto para a historia, Marcos, para o esquecemento, canto? É o penúltimo fin de semana anterior. Sempre, aí tivemos un trato. Sempre facemos así, é un trato. Un trato aí, un tácito, non? De non agresión. De non agresión, un ano que por a nosa culpa, temos que decir, por a Festa de Historia, a Festa de Historia facíase todos os últimos fin de semana de agosto, exceptuando un día que cambiábase por unha cuestión da feira quincenal. E aí coincidimos Festa da Historia, Festa do Esquecemento, foi a última vez, entón ao final se quedou así, último fin de semana de agosto Festa de Historia, penúltimo fin de semana de agosto Esquecemento, non? É correcto. Para os que nos esteades a escoitar desde calquera país do mundo mundial hoxe en día cas redes, seguramente, se non estevestes por aquí, non vos facedes unha idea do que supoñen as festas no verán en Galicia, porque o que comenta Miguel, non? Podemos ter festas, que non hai días para tanta festividade, Conchi, é dicir, sí, é unha cousa que non se dá feito. Despois falaremos un poquinho de desestacionalización, de como, bueno, un pouco que esta historia e que estas cuestións todas pois nos cubran o día a día, máis alá de xullo e agosto, ou un poquinho de setembro, porque realmente o resto do ano sí que tamén hai moita cousa, pero sí que nos están esperando desde Portugal. Facemos unha pequena pausiña, estamos xa con liña directa con Chaves. Continuamos aquí nesta rolda que parece case un carrusel deportivo falando de personalidades de festas históricas. Estamos en Chaves xa co vicepresidente da Cámara, co vereador, como dirían os nosos irmãos, concelleiro, para os que vos fagades unha idea a nivel galego, vereador de Cultura, Francisco Melo. Moi boas, Francisco. Bon día, gosto de ouvinte. O gosto é noso, Francisco. Onde estás? Onde te collemos agora mesmo? Onde te apañamos? Olha, estou em Loures, perto de Lisboa.
Estás nalgo relacionado ca festas históricas ou estás noutra actividade política? Há num congresso da Juventude Portuguesa, das associações de jovens, que faz todos os anos um congresso e que atribui depois aos conselhos uma bandeira, se são amigos da juventude. Nós este ano vamos receber a bandeira de 4 estrelas. É até 5 estrelas, estamos quase no máximo. É tanta estrela que ides facer con tanta estrela, Francisco? Temos que as mostrar e atrair jovens ao nosso conselho, porque isso é prova de que o conselho é reconhecido pela FELAG, que é a Federação das Associações Juvenis de Portugal, como um conselho amigo da juventude. E também para isso contribui às festas, à animação que temos, como é óbvio. É unha maravilla oír falar de xuventude nos tempos en que a xente maior vai a máis e a xuventude vai a menos. Coméntanos un pouco, É verdade. Coméntanos un pouco, Francisco, que é a festa dos povos aí en Chaves, en clave histórica, e un pouco cal é o papel tamén da xuventude, se queres falar. Ora bem, as festas vivem sempre da juventude, porque a alegria, a força, a vitalidade que os jovens emprestam aos eventos é essencial para que os eventos corram bem. A nossa celebração da nossa história, porque Chaves foi um concelho romano há 2000 anos, tem a ponte, e essa ponte também contribuíram os povos límicos, porque toda a ponte tem lá um padrão que indica quais foram os povos que contribuíram para a construção. Os romanos fizeram o projeto, mas depois a mão de obra foi local, não é? E os límicos, da área de Gêncio de Límia, também contribuíram para a construção, porque eles reuniam toda a gente. Ora bem, nós festejamos agora esse legado histórico de Roma na nossa área, não é? Primeiro teríamos os lusitanos eram um povo que vivia nos montes, e depois Roma invadiu esse território e congregou os povos para a área urbana de Chaves, deu-lhe urbanidade, deu-lhe lei, e nós festejamos esse legado, não é? A língua, as tradições que se mantêm desde a antiguidade, nestes últimos 2000 anos, e hoje referenciamos essa herança romana com festa, com comida, com organização, com alegria, porque eles tinham muitas tradições, como sabem os romanos, de festejos na altura do verão, que era a altura das colheitas e da abundância. E nós continuamos a festejar a abundância, o calor, a alegria, o viver desafogado, e é isso que temos da herança romana. Digamos que entón falamos desa festa vinculada cos povos que había antes da chegada romana, e tamén ca situación un pouco que se deu cando chegaron os romanos e se fundou, corríxeme se me engano, a Aqua Flaviae, non? Aí en actual Chaves. Sim, as termas romanas da Aqua Flávia, que são a base do nome da Aqua Flávia, tem essencialmente a ver com esse legado dos romanos, não é? Eles gostavam muito das termas, como sabem, as termas para os romanos eram os seus hospitais, e como os Chaves tinham umas termas que brotavam a 76 graus centígrados, eles estabeleceram um local para a sua centuriação ficar, porque os centuriões e as tropas padeciam de muitas enfermidades, umas relacionadas com as contendas das batalhas e outras pelo facto de, na época, haver muitas doenças e não haver os medicamentos que hoje há. Por isso, as termas eram a única hipótese de tratamento. E isso fez crescer a cidade, e as termas fizeram com que a ponte fosse feita mesmo ao lado das termas e a cidade prosperasse como um município romano há 2000 anos atrás. E esta relação que hoje Chaves ainda tem, porque Chaves ainda é uma cidade termal, mas agora temos um balneário termal moderno, mas que é herdeiro dessa exploração da riqueza termal nos últimos 2000 anos. Canto levades facendo a festa, Francisco, e como é un pouco... Nós já estamos a fazer esta festa há mais de 10 anos. Começou com uma iniciativa simples, que era uma festa dos povos, que estava mais relacionado com os povos lusitanos, os povos castrejos que habitavam a península, mas depois começou-se a introduzir também a vinda dos romanos, e hoje é uma festa de todos os povos, dos romanos, dos lusitanos, dos celtas, ou seja, e celebra isso. Pois há lutas entre romanos e celtas,
há a representação quer dos cultos dos lusitanos, quer dos cultos romanos, não é? Com as vestais, e depois há toda aquela alegria e animação típicas da época romana, não é? Como é a luta entre gladiadores, animais selvagens domados, e depois há alegria esbáquica, não é? Muito vinho, muita carne assada no grelhador, muita alegria e convívio, não é? Porque isso também nós relacionamos muito isso com o romano, não é? Quem não se lembra da história do Asterix, que acaba sempre tudo na grande jantarada, e essa ideologia, esse ideal romano do convívio à mesa é também um ponto alto da festa. Comer e beber, iso non pode faltar. Francisco, cando é a festa? Cando... É no terceiro fim de semana de agosto. Terceiro fim de semana de agosto. Sexta, sábado e domingo. 3 dias. A área ribeirinha do Tâmega, junto à fonte termal, porque é mesmo no sítio onde brotam as águas termais, que nós fazemos a festa. Claro que as pessoas podem comer e beber fora meio excessiva, porque depois no final bebem água termal na fonte do povo e ficam logo muito bem dispostos para começar no outro dia. Ou seja, nós temos as duas coisas. Temos a comida que nos deixa muito cheios e por vezes o vinho que nos deixa alegres demais, mas depois no final bebemos a água termal de Chaves e ficamos com o problema resolvido para o dia seguinte. Também é uma tradição romana de comer sempre de forma repetida e depois bailar, ouvir música, assistir a espetáculos de lutas, assistir a espetáculos de fogo, com cuspidores de fogo, com domadores de serpentes, ou seja, está sempre em movimento, né? Desde o final da tarde, porque aí pelas 3 da tarde está muito calor, mas a partir das 5:30 até às 2 da manhã há atividades continuadas de animação, de teatralização de eventos romanos, de algumas lendas que ficaram da época dos romanos são representadas. É uma festa que tem muita gente, ou seja, a cidade fica ao rubro. Nós no último ano tivemos nesses 3 dias mais de 100.000 pessoas. 100.000. E é bom ver a cidade cheia de gente. 100.000 pessoas, que é praticamente... Nos 3 dias. Chaves tem 25.000 habitantes, claro, não é? Para 25.000 habitantes. Nós recebemos em 3 dias 100.000, mais que dobra a população. É interessantíssimo. A última, Francisco, non sei cal é o vosso vínculo, a vosa relación tamén cas festas do lado galego, non sei se tendes algún tipo de encontro, de parcería con, por exemplo, o esquecemento, a romanización polo medio. Dime. Tem vindo legiões de Lugo a atuar a Chaves. Aquelas legiões pretorianas vestidas de negro, todas fardadas como uma guarda galega, uma centúria, uma legião, tem vindo de Lugo todos os anos. Com o Ginso de Límia queremos começar a desenvolver quanto antes a ação, porque sabemos que o Ginso de Límia também tem umas festas fantásticas e muito bonitas. Nós queremos colaborar, nós queremos ir aí a Ginso, participar na vossa festa e convidar-vos a vós para participarem nas nossas. Pois que mellor maneira que recoller ese balón que lanzas, esa bola. Temos aquí a Marcos Argibay da Festa do Esquecemento. Xa te escoita, Marcos. Sí, señor. Muito ben. Sí, señor Francisco, recollemos o convite e facémolo extensivo tamén para vos. Sería unha honra pois que empezásemos a colaborar. Nós gostamos moito das terras de Limia, sempre gostamos de ir aí. Eu desde que traio, desde criança que vou para aí e gosto de estar, e em Vedrim e em Lada, ou seja, toda esta área ribeirinha do Tâmega é uma área que conheço muito bem e que gosto muito das pessoas e das maneiras de conviver e de estar convosco, por isso será uma alegria contar com amigos de Límia nas nossas festas e nós irmos também aí festejar convosco. Pois así será, Francisco. Non se nos incomodarán os de Verín con este pacto Xinzo-Chaves, Francisco? Eu acho que os de Verín também gostam da festa. Eles também estão animados. É mais o carnaval, não é? Eles gostam mais de ser o carnaval e o dia das comadres, mas depois no resto do ano também tem que ir a outras festas. Não é só o carnaval, que o carnaval é um momento, depois é preciso no verão também terem festas romanas
e eles vão muito a Chaves às festas dos povos, porque também temos o bacalhau, nós somos uma terra muito capaz de cozinhar muito bem o bacalhau, até temos um campeonato de bacalhau todos os anos, que já decorreu este ano, é em maio que decorre, em que participam mais de 60 restaurantes com mais de 100 pratos e confecções de bacalhau. E então normalmente temos muita gente da Galiza, da Drim, das zonas envolventes, de Vilar de Voz, de Monterrey, etc., que vão lá para participar também no campeonato de bacalhau, não é? Que maravilha! Que maravilha, Francisco! Essa relação é muito antiga e é muito cordial e muito de amizade. Nós damos muito bem com a gente de Drim. Que maravilla, Francisco. Falache Miguel García, presidente da Festa da Historia de Ribadavia. Francisco, estás poniendo... Un abrazo para ele, obra vida. Hola, Francisco, estás poniendo unha cousa moi interesante. Estou a punto de apuntarme tamén coa xente de Xinzo, que me acollan para poder ir hasta Chaves e coñecer a tua festa, e de aí convidarte a un intercambio gastronómico, que estás falando de comida, e está o Ribeiro, son do Ribeiro, capital, somos Ribadavia, capital do Ribeiro. Facemos unha festa medieval, non temos relación histórica, pero bueno, podemos argallar algo por aí. Está claro que a tua festa é moi interesante para visitar. E tamén gostamos. Nós non temos festa medieval, embora a cidade de Chaves tenha un castelo e tem un núcleo urbano medieval. Mas optamos pela festa romana porque, pronto, a Chaves tinha raízes mais antigas. Mas a época medieval também gostamos muito, teremos muito gosto em participar convosco numa festa medieval. Pois quedas convidado o último fin de semana de agosto. Muito obrigada. Un abrazo para vos. Francisco, un abrazo moi grande, moita forza, vémonos por Chaves, ata a próxima. Claro que sim, não perdemos pela demora. Um grande abraço para vós e bom trabalho. Obrigado, chao, chao. Bom. Moi ben, e despois de falarmos con Chaves, ou co concelleiro, co variador de Chaves, falándonos da Festa dos Povos, desta festa de raíz romana, que un pouco que representa tamén todo o que é Chaves e a zona limítrofe aí entre Trás-os-Montes e a provincia galega de Ourense, festa que é, pois, como digo, moi acolledora, como todas as que estamos hoxe aquí presentando. Non nos podemos demorar máis, a festa non pode parar, nunca mellor dito, e vamos continuar con outra chamadiña a Portugal, neste caso as Illas. Desde Azores estános esperando xa Mario da Costa, o presidente da Federación Portuguesa de Festas da Historia. Vamos xa con el. Moi ben, estamos aquí, sí, con xa a segunda chamada que tiñamos directa a terras portuguesas. Estamos concretamente na Illa dos Azores co presidente, nunha das Illas dos Azores, co presidente da Federación Portuguesa de Festas da Historia, Mario da Costa. Boas, Mario. Olá, bom dia. Como estão? Todo ben. Como te encontras? En que Illa das Azores te encontras? Estamos na Ilha de São Miguel, a evocar o cinquentenário, os 500 anos do nascimento de Vasco da Gama e de Luís de Camões.
porque este ano faz 500 anos que ambos nasceram e viveram. Então, durante 5 dias estamos a comemorar, a recriar um bocadinho da biografia de cada um deles, vasta gama com o descobrimento do caminho marítimo para a Índia, e Luís de Camões com tudo aquilo que ele escreveu e cantou sobre a gesta portuguesa. Digamos que entón xa estades un pouco aí pois no medio, digamos, dunha festa de raíz histórica, xa con eses 500 anos, non, das grandes navegacións portuguesas polo mundo. Sim. Neste caso portuguesas e espanholas, não é? Correto. Hoje mesmo vamos ter uma conversa, um diálogo entre o Cristóvão Colombo, que chegou às Índias Ocidentais, e o Vasco da Gama, que chegou às Índias Orientais. É uma conversa fictícia, mas vamos pô-los a conversar um com o outro para comparar métodos, estratégias, a ação e também o que é que eles, em que é que eles acreditaram, não é? Dinos un pouco, Mario, como é o momento actual, como presidente da Federación Portuguesa das Festas da Historia, como é o momento actual deste tipo de festas aí en Portugal, digamos, pois, como foron evoluindo, como chegamos ao momento actual e como se están facendo as cousas? É assim, um bocadinho como na Galiza e em Espanha, há festas extraordinárias, muito bem feitas, muito bonitas, com um fundo de investigação muito concreto, mas também há muita caca, muita porcaria. Dás um pontapé numa pedra e sai de lá uma festa medieval. Muitas dessas festas são festas daquilo que aqui se chama festas pimba. Não têm algum colorido, têm um bocadinho de folclore, mas não tem rigor histórico, não tem nenhuma aposta na memória histórica, e também acabam por atraiçoar um bocadito os modelos que se deviam impor. Daí o papel da Federação Portuguesa, um bocadinho como a Associação Espanhola, é tentar ao máximo preservar e proteger as boas festas, garantindo que essas sim se pautam pela qualidade e pelo rigor histórico. Como se pode facer, Mario, para que o que comentas, todo este tipo de festas pimba que se saltan o rigor histórico, como podemos facer desde a Federación e non só desde outros ámbitos tamén da cultura, da administración, para evitar iso? O principal problema é que o mundo empresarial, o mundo do grande comércio, descobriu esta fenda, descobriu este nicho, este espaço comercial, que é o da recriação. Então, 90% são só apostas empresariais de sucesso financeiro, não são de sucesso social. O que é que isto implica? Banaliza-se de tal forma o conceito da festa medieval que ela deixa de ter qualquer significado. E então cruzam-se os tempos, as épocas e isso tudo. Qual é o papel da Federação ou da Associação e mesmo da Confederação Europeia, que tenta reagrupar e sistematizar este tipo de acontecimentos? É imprimir o cunho da qualidade, em que cada cartaz de uma festa tenha esse selo, tenha esse timbre. Ter esse timbre significa que é uma festa de qualidade. E cada ano essa festa vai procurar melhorar. Para isso é preciso também que tanto a Associação em Espanha como a Federação em Portugal possamos dar apoio, possamos estar mais próximos dessas cidades para garantir que a festa se faz. E se houver algunha desas festas que non entrará nese selo, nese timbre, poderíase, non sei, penalizar de algunha maneira, que se salte o rigor histórico, denuncialo de algún xeito, ou simplemente asumir o que hai, que vai haber festas dunha maneira e de outra e cada un que faga o que vexe? Haverá sempre, claro, haverá sempre. E também estamos em momentos de democracia ainda, espero. Temos que permitir que a má qualidade também vingue. É lamentável, mas eles têm direito a existir. A aposta é mesmo em que as boas festas tenham garantia de qualidade e que as pessoas
que têm alguma exigência e algum sentido crítico possam ir a essas, desfrutar e podendo também ir às outras para beber um copo, mas a verdadeira festa devolve a memória da história ao povo. A verdadeira festa traz pedaços da nossa história, que nem sempre foram bonitos, mas são a nossa história, é o nosso passado, traz pedaços disso para que nós nos possamos orgulhar disso. Sem aqueles patriotismos parvos, como por exemplo esta discussão intelectual que anda aí de que a língua portuguesa foi criada para Portugal, por portugueses. É mentira. Sabemos que a língua portuguesa nasceu na Galiza. A língua portuguesa é filha da língua galega. Não foi criada uma língua nova para Portugal. Exato. Assim como o nosso mirandês, que é a nossa segunda língua, o nosso mirandês também não é a língua de Miranda, é o asturo-leonês. Do lado de Espanha é considerado dialeto, do lado português foi assumido como língua, mas é a mesma. Não se criou uma língua mirandesa para Miranda, porque se fala hoje em Miranda, chama-se mirandês, mas é o asturo-leonês. Por isso, se nós formos às nossas raízes, se nós nos formos aproximando através da pesquisa e da investigação do nosso passado, descobrimos tanta coisa bonita, no meio das más, claro, mas descobrimos tanta coisa bonita que nos pode aproximar e unir ainda mais e tornar-nos mais orgulhosos da nossa genética, da nossa estirpe, da nossa maneira de ser. Falando de descubrir, Mario, non sei se coñeces, temos aquí en estudio a xente do esquecemento de Xinzo, tamén da Festa de Historia de Ribadavia, e temos a vicepresidenta da Asociación Española de Festas Históricas, a Conchi Ojea, que te saúda. Bom dia, Mário. Tenho o privilégio de conhecer ambos. Gosto muito da Conchi e já trabalhei com o Miguel e já privámos juntos. Sí. Hola, Mario. Um saúde ao Miguel. Un saúdo. Sí, desde o plano un pouco da homóloga a nivel galego, a nivel español neste caso, a Conchi, non sei un pouco como se ven as cousas. Un sempre pensa que as cousas que as fai mellor o veciño que a un, Conchi. Bueno, hai un pouco de envexa ou hai unha admiración mutua? No, eu creo que vamos da man. Ao final somos como di Mario, sempre mo di, somos ibéricos. Vamos un pouquiño da man. Temos unha historia común. Por isso é que agora Inglaterra, Espanha, e vamos todos fazer força para a Espanha, porque é a Ibéria. E iso que Inglaterra foi sempre aliado de Portugal? A Inglaterra foi sempre uma pressão indesejada para Portugal. A nossa Revolução Liberal, em 1820, não foi tanto para praticar os direitos fundamentais da Revolução Francesa, mas foi contra os ingleses, foi para afastar os ingleses. Nós sempre tivemos problemas com esta aliança, uma aliança de 800 anos que sempre traumatizou os portugueses. Na ótica inglesa foi bom para eles, nunca foi bom para nós. E isso também tem que ser dito, porque gosto mais de dizer que Portugal tem as fronteiras definidas há mais tempo na Europa, com o Tratado de Alcanides, com o Dom Dinis. Viram-se as fronteiras que se mantiveram ao longo destes 800 anos, são praticamente as mesmas, com ligeiros sobressaltos. Mas dizer que é a mais antiga aliança do mundo, puta que os pariu. Aos ingleses. Mario, para os ointes galegos que estean desexando atravesar a raia, que hai miles deles que atravesan encantados para Portugal, agora no verán máis que nunca a buscar pois recreacións históricas, cales lles podemos recomendar, se é que lle podemos recomendar algunha, porque dirás todas son importantes. Todas são bonitas, mal passem a fronteira têm logo Caminha, que é este mês, Arcos de Valdevez, que já foi, Vila Nova de Cerveira, Braga Romana também já foi, mas em qualquer altura do ano que passem para o lado de cá, mal passem o Rio Minho, tropeçam logo numa recreação histórica. Não sei se... Até ao Algarve, até ao Algarve. E é sempre bom os minhotos e os galegos irem ao Algarve para verem como é que é a outra ponta da Galiza. Obrigado polas palabras, Mario. Non sei se hai algunha páxina, hai algún espacio onde podamos consultar toda esta información. Sim, a Conchi pode dá-la. Eu não sei dizer isso, são coisas compridas. A página da Federação Portuguesa. Página da Federación Portuguesa de Festas da Historia.
Moi ben, pois non sei se tes algo máis por aí, Conchi, para el. Nada, pois é sempre un placer falar con Mario. E nada, darlle un saudiño, volvemos ao mismo. Somos ibéricos, vamos da man, que somos irmáns, ao fin. É verdade. Sí. Unha maravilla, Mario, o teu tempo de disfrutar moito aí nas fantásticas Azores, e até cando queiras, un placer enorme, e vivan as festas e as recreacións históricas. Um grande abraço para vocês todos e viva a Galiza. Um abraço. Viva, viva, obrigado. Chao, chao, Mario. Chao. Deus. Moi ben, pois ata aquí tamén a nosa entrevista, pequena entrevista con Mario da Costa, o presidente da Federación Portuguesa de Festa da Historia, aí nos Azores, falándonos un pouquiño da cuestión ibérica, das cuestións que son comuns a todos nós e que fan tamén parte importante deste programa e dan sentido a este tipo de iniciativas. Unha maravilla os minutos con Mario, tamén con Francisco. Volvemos xa agora ao estudio e volvemos cos nosos convidados. Miguel, non sei que che pareceu tamén o que nos foron contando desde Portugal. Que problemáticas vemos hoxe en día na historia? É dicir, que circunstancias, que situación? Supoño que a cuestión económica, que engloba un pouco todo. Que é o que máis che preocupa cando estás un pouco organizando a festa que che quita un pouco o sono? Ben, a min o que vexo un pouco, comentaba antes Mario, é o mercantilismo que hai detrás destas recreacións históricas. Naceron cunha intención clara, que é recrear cada vila o seu pasado, cada cidade o seu pasado dunha forma máis fiel posible. Están nacendo por todos lados eventos históricos, pseudo-eventos que intentan recrear algo que non existiu. É dicir, é como se agora que queremos fazer unha festa romana, non sei, en Leganés, non? De lado dos edificios estos de ladrillo caravista, facemos aí algo que inventamos algo que existiu ali. E faise en todos os lados. Entonces hai un mercantilismo tal que, aparte de que nos eventos o seu componente básico é a participación dos veciños, porque sin esa participación, falo da festa historia e creo que tamén falo de esquecemento, sería inviable, non? Sin que a xente se vestida de época, sin que a xente sentira a súa festa como propia. Necesitamos tamén outro tipo de infraestructuras, outro tipo de espectáculos e de recreacións que, por ese mercantilismo que existe, pues nos están suponiendo un gran esforzo económico, ¿vale? Entonces os recursos son limitados, a mellor estamos un pouco as festas que queremos, que somos humildes, que queremos recrear o noso pasado dunha forma máis fidelina posible, estamos un pouco xa oscurecidos por eses grandes presupostos, non? Nacen festas e eventos con concellos que non recrean nada, porque é un invento que funciona moi ben turísticamente, pero que aportan cartos e nos tapan a nos de unha forma bestial. Eu creo que ese é un dos problemas básicos que pode ser que teñamos as festas humildes de recreación histórica. Que ben, a festa de historia de humilde ten pouca,
por lo menos encanto un pouco a significado, non? Sí, pero bueno, evidentemente que a Festa Historia nunca vai, sempre o digo, o día de que desaparezca a Asociación Coordinada da Festa Historia, a festa vai se fazer igual, porque o que comentei ao principio, retomaron unha idea aos veciños que lle pareceu boa, naceu dos veciños esta festa, non foi ninguna institución que creou. Canta xente aí detrás, un poquinho aí que comentas o dos veciños. Sí, na Festa de Historia nos estamos con colaboradores directos 350 persoas, entre xente que fai traxes, coloca bandeiras, pinta bandeiras durante o ano, ensaios de grupos, o tema do Maravedí, etc, o sea, 350 persoas que todos os anos se apuntan de forma desinteresada a botar adiante a festa, e iso é un valor impresionante. Iso non hai cartos que o paguen, evidentemente, a Festa Historia faríase evidentemente sin presuposto, sin presuposto faríase. Que é isto dos Maravedís? Agora que comentas. Os Maravedís foi unha idea dun ex-membro que xa non está entre con nós. Claro, como nos requeríamos as institucións, as achegas que facíamos non eran suficientes, pois ideou o tema do Maravedí, que ten dúas vertientes. Primeiro a financiación, a autofinanciación da festa, e por outro lado un pouco tamén incorporar un elemento máis, ese viaxe no tempo, ese xogo que propoñemos, que desaparecer durante ese último sábado de agosto o euro das calles de Ribadavia, das ruas de Ribadavia, que a única moeda que se utilice é o Maravedí. Entonces nos propoñemos a xente que todas as actividades que se fan son gratuitas, de acceso gratuito, pois nada, o único que pedimos a xente que troque os euros por Maravedís para ese día, pois que participe da festa dunha forma máis activa e que colabore, evidentemente. O Maravedí é unha moneda que se acuña todos os anos o último fin de semana de agosto en Ribadavia. E a última, e agora vou con Marcos tamén, que orzamento manexades para a Festa de Historia? Nos na Festa de Historia ano pasado tuvimos un orzamento de 70.000 euros. Moi ben. Para os 3 días, para as actividades previas que se fan e as posteriores. Evidentemente nos gustaría ter un orzamento maior, pero bueno, con ese orzamento e con colaboración dos veciños podemos sacar adiante a Festa de Historia. Sin a colaboración dos veciños sería inviable fazer a Festa de Historia tal cual a coñecemos nós. Despois comentamos un poquinho máis do programa deste ano, de algún detalliño máis da Festa de Historia. Marchamos outra vez cara a Xinzo. Marcos, coméntanos destes 3 anos que levas aí na organización, aí na presidencia do Civitas Limicorum, pois un pouco as dificultades, as problemáticas, as trabas, ou tamén as alegrías, os pros e os contras un pouco desa elaboración da festa. Bueno, pois justamente, como te dices, sempre hai pros e sempre hai contras. Comentaba Miguel agora o asunto de que a participación veciñal é básica para este tipo de eventos, para que se poidan facer, para que se creen e para que se manteñan no tempo, sobre todo, non, para que nunca terminen por desaparecer. Entón, esa participación veciñal, nós, neste tempo, eu penso que desde os primeiros anos da Festa do Esquecemento, que foi sempre puxante, foi sempre indo a maior, e cada vez como decimos, a participación veciñal non só dos que recreamos, dos que construímos todo isto, senón de toda a comunidade en sí mesma. Canta xente aí detrás? Marcos, decían desde Ribadavia 350 vos? Claro, eu penso que o formato da festa é un pouquiño distinto, non? Porque nós, o grupo de colaboradores máis cercano que desenvolvemos as actividades, a programación, etcétera, de cousas, somos, poño unhas 10, 15 persoas que levamos o grosso do traballo, que desenvolvemos todo. Que ocorre que despois o que a festa en sí mesmo, as recreacións, participan construindo o campamento onde recreamos a vida e costumes, andan en torno a unhas 600 persoas que son de Xinzo, da comarca de Xinzo, e logo a maiores sempre se conta grupos convidados que veñen de outras recreacións de época e grupos contratados. Nos estimamos unhas 800 persoas que estén facendo vida 3 días no campamento que construímos, que faremos este ano. Que orzamento manexades? Nos orzamento que temos é un pouquiño máis humilde, se ben é certo que ambos son realmente humildes, anda en torno aos 50.000, non suele chegar aos 50.000 o gasto que facemos, porque é realmente complexo, o tema económico é sempre o collo máis grande que nos solemos atopar sempre que se quere levar adiante un evento. Neste caso nos estamos moi orgullosos porque o financiamento das institucións chega,
e por outra banda a colaboración privada, que tamén consideramos que é moi importante, pois tamén chega, non? Nos aproximadamente o 40% deste orzamento destes 50.000 que che acabo de decir é privado. O resto, pois sí que é certo que lóxicamente, pois como todo que ten que ver ca cultura, pois tense que nutrir de fondos públicos, de financiamento das institucións. Como é un pouco a relación, Conchi, tanto de historia como do esquecemento e do resto de festas que están un pouco aí na órbita da Federación Española de Festas Históricas? Como é un pouco a relación? Como vedes un pouco desde afora, non? Como xestores e como nexo, como vedes a relación entre as diferentes festas e tamén para con vos? Bueno, mira, entre elas normalmente, pois, vamos a ir por épocas, lóxicamente. Unha festa de época romana vai ter máis relacións con festas de época romana, lógicamente. No caso da festa do esquecemento, pois temos relacións con Ardelucus, temos relación con Astures e Romanos da Astorga, con Cacabelos, tamén con Guerras Cántabras, con Cartaxenes e Romanos de Cartaxena. Son así os que máis relación teñen. No caso de... E con Braga, disculpa, con Braga entra un pouco a barreira das distintas federacións? No, sí se ten ido a Braga, pero bueno, pues como sempre pasa, a nos que se pode, a nos que non se pode, pues aí está, pero sí tamén se ten ido a Braga, tamén se ten relación. Claro, é distinta relación que pode ter Braga con Lugo, con Astorga neste caso, claro, porque son as cidades augustas e con Mérida tamén. Exacto. Son as cidades augustas, entonces teñen aí como outro tipo de relación máis estreita. De feito fan colaboracións de xogos romanos, cos colexios e un montón de historias. No caso da festa de historia, que é unha festa medieval, pois neste caso que maior relación ten é cas xustas medievais do Paso Honroso de Hospital de Órbigo en León, que de feito este ano son mantenedores das festas, son a organización destacable deste ano, que foron ahora en xuño, estuvamos todos os que estamos aí, que estuvamos ali, levan moitos anos colaborando uns cos outros, e van da man, son irmáns, a colaboración infinita, vamos. E un pouco así, é que a historia final únenos a todos. Bueno, uns dicen que na Limia, outros dicen que en Monforte naceu unha muller que era Inés de Castro, que se foi raíña de Portugal despois de morta, din, que por casualidad que se encontraba pois con Pedro I de Portugal nun castelo en Albuquerque, en Badajoz, que de casualidad descubrimos pois tamén que entrou na Asociación Española, e digo, mira tú, onde unimos pois unha personaxe con 3 puntos diferentes, pois con Galicia, con Badajoz e Portugal. Ao final a historia é a que Galicia na súa época máis amplia, no Reino Suevo, chegou case ao Guadalquivir. Ao final é que se van entrelazando. Sí, moi interesante, evidentemente sempre a cuestión histórica. Non sei, claro, falábamoslo antes un pouco tamén, non sei si, claro, festa e máis festa, que é o que ten a xente na cabeza, non sei se podemos incluir, sobre todo no verán, esa parte máis cultural. Non sei como vedes vos desde as vosas perspectivas pois da historia do esquecemento, as xornadas que comentabas tú, Miguel, dos hebreos, dos xudeos, é dicir, podemos abusar un pouco da parte divulgativa ou hai que darlle para adiante a festa, que é o que a xente demanda? Eu creo que, a ver, este formato é ideal para poder amosar a tua historia de unha forma amena, porque as actividades que realizas son feitos históricos, son obras de teatro que estás recreando a historia do teu povo dunha forma totalmente amena, lúdica. Cando ven alguén en Ribadavia, por exemplo, pois pode participar nunha boda por rito sefardí, que podela explicar, podes ler un texto, podes ver non sei que, pero ao final participas ti, e se vas vestido de época, vas na comitiva da boda sefardí, ves como o rito sefardí, como se casaban, e como vivían,
Podes asistir a un xantar medieval, que intentamos que sexa o máis riguroso posible. Podes ir a un torneo medieval, se ver como eran os torneos, as justas, en que consistían, como podes ver como se vestía un cabaleiro, podes ver como traballaban os artesáns da época, é dicir, de unha forma moi plástica, moi visual. Entonces a cultura está en eses eventos moi presente, moi presente. Claro, tamén é festa. Entonces ese maridaxe cultura-festa é o potente desto, non? Sobre todo que as festas do esquecemento e a festa de historia, todas as festas que están nas asociacións tanto portuguesa como española, son festas que non se poden copiar, porque son únicas. Cada festa é única do seu povo. Non podes facer mercados medievais, podes facer 40.000, mercados romanos 80.000, pero festa do esquecemento hai unha, festa de historia ribada hai unha, festa do Hospital do Rei hai unha, a que está Mario en Azores hai unha, porque recrean o seu pasado e son irrepetibles e non se poden copiar de ningún lado, e recrean a súa cultura e a súa historia. Eso eu creo que é o atractivo básico das festas. Si, non sei que che parece a ti, Marcos, sobre todo un pouco tamén relacionado á típica crítica que me ven á cabeza de que escoitamos nos últimos anos. Dexenerou o esquecemento, dexenerou a historia, estas festas, un botellódromo. Estos son frases dos boomers, digamos, da xente que cada vez cumplimos máis anos e nos vemos menos integrados na cuestión, ou é que é así ou non é para nada así? Eu non estou de acordo con ese tipo de opinións. Eu o que penso é que a veces critícase desde afora sen chegar a meterte dentro, a coñecer ben como é o asunto, pero bueno, lóxicamente cando un evento adquire certa fama, ou cando un evento recibe visitantes, lóxicamente esa xente, como non senten a historia, o que decía Miguel, como non senten esa historia como súa, igual non son tan conscientes dese respeto que lle deben mostrar, e igual sí que buscan outro tipo de festa, máis festa, non? Por así decirlo, valga a redundancia. De todos os xeitos, eu o que penso é, ya no que estamos todas as recreacións deste estilo, en potenciar, o que decía de novo Miguel, potenciar esa cultura que sea asequible, que sea fácil, que lle chega a xente, e que ao fin contribuya a dinamizar non só a población, sino tamén a economía, porque é moi necesaria e ao final é o que todo redonda, non? Se un tipo de evento destes, por moito que haxa xente que o queira levar adiante, non acaba dando algún beneficio, ainda que sea secundario, terminan por desaparecer. Eu penso que todos estamos nese senso. Vou ir acabando xa. Quédame algunha cuestión, por exemplo, todo en relación ao que comentades. Como afrontamos o futuro inmediato, medio prazo para este tipo de festas, querendo conservar un pouco todo o conseguido e intentando implementar esas melloras á vez que somos sustentables, é dicir, como lle facemos a cuadratura do círculo, que hoxe parece que o queremos todo e todo é imposible, pero como, Miguel, non sei, que che parece, como ves a historia no 2030, no 2040? A ver, está claro que o espírito do voluntariado, temos que ser sinceros, sobre todo nestas xeracións que están vindo agora, vai baixando. Maior individualismo. Sí, sobre todo, noto moito, entristeceme decilo, nós temos os rapaces pequeniños que veñen ao xadrez, non? Vivente, que a cantera un pouco que temos, empezan a participar no xadrez, ou que veñen de soldados, para a súa primeira participación na festa de historia. Algún saben preguntando canto íamos a pagar por participar ese día. Cousas que antes non pasaban, non pasaban, e non saía deles, saía solamente dos pais que teñan a mi idade. Entonces, eso por ese lado, estamos notando que xa a xente, vou si me interesa, non? Pero bueno, vamos a pensar de que isto non é así, que non vai proliferar, e hoxe en día podo decir que no 2030 a festa de historia seguirá existindo como tal. Non sei como será, se será máis ou menos festiva ou máis ou menos tal, pero ese xermen está aí
esa implicación do povo está aí, bueno, consideramos que a canteira, sobre todo facer canteira, non? Importante, vos en Xinzo tamén, eu creo que tendes claro, facer canteira, que a xente nova se involucre, que entre na organización, que se vista de época, que non se disfrace, que se vista de época, que traiga amigos e que sobre todo fale con orgullo da súa festa fora de Xinzo e fora de Ribadavia. E iso é importante e esa é a continuidade da festa. Como ves esa canteira, Marcos? Pois eu vexo que é imprescindible, lógicamente, esa canteira. Neso estamos tamén traballando. Nos, a título individual, a nosa asociación, estamos intentando desarrollar unha serie de plans cos diferentes colexios de Xinzo, de toda a comarca, para que precisamente a través desa educación, que é un piar fundamental, lle vayamos transmitindo ao final esas crianzas que son os que lle poñen ilusión a todo e ao final son os que moven todo realmente. Entón nós pensamos que esa canteira é imprescindible, pero bueno, temos que ila construindo. Hai que ila construindo, hai que traballalo e ao final o tempo dirá si se consegue ou si non, pero nós estamos moi contentos porque na nosa festa, por exemplo, a media de idade de participantes non o temos calculado, pero estou convencido de que andará en torno aos 25 ou 26 anos a media de idade destas 700-800 persoas que estábamos falando. Por tanto, que futuro hai sempre cando seamos capaces de que a xente non se desapegue, de que a xente siga querendo o seu, querendo transmitilo e, como decías de novo, falando con orgullo do noso e presumindo do noso. Non sei, desde a Federación, como vedes un pouquinho a cuestión do medio longo prazo, nos próximos anos? Falas do voluntarismo tamén, da vosa acción un pouco aí desinteresada, non? Sí, é un pouco a raíz do que comentaba Mario, o de que das unha patada e aparecen 50 feiras medievais e demais. Eu creo que eso o que tú lle preguntabas como se podía evitar, eu creo que eso ten que vir das institucións, puro e duro. De feito, nos da Asociación Española fixemos un dossier de festas de todo o país, que nos lo pediron dentro do Senado, para facer catalogar realmente unha festa histórica, porque tú vas a pedir unha subvención, hai para artes escénicas, hai para festas de interés turístico nacional, internacional, pero non hai para festas históricas. Chegou un volumen tan grande de festas que creo que é imprescindible que se dé o seu lugar á festa histórica e que se tomen unhas medidas de que é unha festa histórica. Non todo vale. É o que decía Miguel, a festa de historia só se pode facer en Ribadavia, non se pode facer en ningún outro sitio. A festa de esquecemento só se pode facer en Xinzo. O Castro Romano só en Astorga e demais. Entonces, eu creo que desde as institucións teñen que darlle o seu lugar o que é a festa histórica e logo tomar unhos baremos. Que é unha festa histórica? Isto e isto. Que teña unha historia, que teña unha continuidade, porque eso, aparecen, desaparecen. Creo que eso é verdadeiramente importante. E a partir de aí, eu creo que se as institucións se implican, a xente se vai a implicar. Se as institucións pasan, a xente tamén vai a pasar, porque todo o mundo se cansa. Eu creo que a labor que intentan facer as propias asociacións nacionais, non? Tanto a estatais, a portuguesa e a española, de dar ese selo de calidade, non? Ese selo de autenticidade da festa. Pero claro, evidentemente, si ven acompañado dunha institución, pois iso dalle máis peso e sobre todo non enganar a xente, non? É dicir, alguén que vai a un evento histórico que teña ese selo de calidade, ese que este certificado de que está vendo é realmente un feito histórico e cultura, non é un invento dunha empresa que vou montar aquí un circo para facer cartos, que iso hai non? Cada vez máis. E a mí por aí chega un pouco o aburrimento da xente, non? Claro. Que pegas unha patada, hai mercados medievales en todos lados. Vamos a arribar ao mercado medieval, outro máis, sabes? Paso, sabes? Outro mercado medieval máis, outro romano máis, pero que non, que vayan arriba e sepan que é algo distinto, que é algo único. Eso é esa idea. A cuestión un pouco que me ven á cabeza é si tamén como pasan nas Q de calidades, nos guías Michelin e demais familia, si ao final tamén os cartos fan que tú adquiras certos selos ou certas distincións cas que despois un pouco catalogarte mellor, non sei. A veces non é todo tampouco cuestión de cartos.
No, falaba Miguel de feito, non? Fai falta cartos, pero claro, apoiando a festa. Efectivamente, tú podes ter moitos cartos que como non teñas xente non vas a sacar a festa adiante. Podes sacar calquer cousa, pero a festa como en sí, como a coñecemos, non a vas a sacar. Se pero bueno, fala por ese grupo de calidade que requires ir con unha auditora, non sei que tal, e gastar 20.000 euros en que che fan os trámites todos ante a administración para ter, se non estés, pode ser unha festa, unha festaza que non che vas ter a culo de calidade. Pero é que na Asociación Española pasa un pouco, así, cantas peticións ao ano temos? Un montón. Que hai moitas que se botan atrás, porque hai moitas que non cumplen uns requisitos mínimos, é dicir, sabémolo porque nos chegan a todos, e todos os recibimos. E a música tamén, cal é o papel da música neste tipo de festas? Porque estamos afeitos en todas partes a ver grandísimos concertos e grandísimas orquestas de todo tipo inundando verán. Estas festas son un pouco marcos digamos o parapeto da música, combínase ben, hibridan. Bueno, eu penso que, como en todo, a música está presente na vida e ten que estar en todos os aspectos, cuanto menos nunha festa de recreación. A música, pois, como todo, co paso dos anos, pois tamén foi cambiando. Nós, no noso caso, por exemplo, pois as músicas, as ambientacións e todo o demais acompáñanos prácticamente as 24 horas do día, sempre tratando, lóxicamente, de seguir un pouquiño ese rigor, deses grupos que animan, que ambientan, que tratan de imitar esa musicalidade que había naquela época. Bueno, sobre todo, pois tamén hai que decirlo, pois tiramos tamén moito de bandas sonoras, igual de filmes coñecidos e demais, porque a música move corazóns e a música ten que estar sempre, canto menos nun evento destas características. Non hai un poquinho de música hebrea, sefardí aí en... Sí, faense concertos de música sefardí, faense concertos de cámara na iglesia de San Domingos, e bueno, durante todos os días a música está presente, moi presente, e tamén pois temos concertos, todos os grupos de música celta, folk, xa pasaron por Ribadavia, todos os grupos galegos, sempre temos un grupo que actúa en Ribadavia, e bueno, no música ambiente está totalmente imprescindible a música, non? Música de gaitas, música de percusión, todo que non desentone evidentemente co que queremos recrear, claro. Non ven Panorama, nin París de Noia, nin ninguna destas, É que conste que hai eventos medievales que teñen unha orquesta al uso, unha orquesta que por eso diría que hai cousas por aí que chaman un pouco a atención. Son decisións un pouco que comentábamos antes con amigo, con Mario desde os Azores, non? Hai diferentes maneiras como na vida, non? Hai diferentes casas, pisos, e diferentes coches e camións. Non sei se me queda algo por aí que querades comentar xa a modo de conclusión. Non sei este ano tamén, se che pregunto, Marcos, por que hai que ir sí ou sí ao esquecemento, véndenos aí o produto a tope. Pois digo moi sinxelo, este ano hai que ir ao esquecemento porque vai ser a mellor edición da súa historia. Non me digas. Vai ser a mellor, digo un pouquiño entre bromas tamén, pero bueno, lógicamente o que se intenta é que cada ano sea un pouquiño mellor. Ao final son 24 anos, superouse unha pandemia, superouse moi ben, de feito retomouse unha senda alcista, pois que a que se tuvo que haber seguido sempre desde o primeiro momento. Bueno, penso que esta edición, polo programación que temos preparada, vai ser temos máis ambientación de rúa, temos máis actividades, temos máis espectáculos que outros anos, máis concertos tamén. Eu realmente penso que o programa que se desenvolveu para a edición 24 da Festa do Esquecemento, que dos máis ambiciosos que se recordan, e calquera que vaya, pois como chegue o venres a tarde, non se vai querer marchar ata o domingo a noite. Supoño que eses días Xinzo está colapsado a nivel de plazas hoteleiras, a nivel de un poquinho de estar a vila a reventar, non? Pois sí, é unha fin de semana moi boa. Eu sempre o decimos, polo menos dende a asociación defendemos o que é o fin de semana máis grande do verán en toda a comarca, a Festa do Esquecemento, a Festa do Esquecemento, e, pois sí, as plazas hoteleiras e demais está bastante apurado. Entón, se algún ointe quere achegarse, que non dubide, que o faga xa, porque cando tal colgamos o completo.
Onde está a información toda? Onde nos podes aí recomendar? A información, bueno, nos temos unha página web, civitaslimicorum.com, a maiores temos tamén as redes sociales, que sobre todo onde máis difusión lle damos e onde máis estamos no día a día, tamén atendendo dúbidas e contando o que facemos e o que faremos. Os romanos aí a modo de broma, de brincadeira final, os romanos parece que non son moi queridos pola zona, non? Digo, traédelos de fora, ou son da casa... Como é a circunstancia? Pois nós témolos na casa, realmente xa che decía, o 90% dos participantes é xente de Xinzo da comarca e sí que eses días, unha vez que nos metemos no papel, é moi bonito porque cada un defende o seu bando e faz esa especie de guerra durante todos os días, pero a realidade é que a unión que temos pola festa, a unión que temos eses días de convivencia dentro do campamento paga moita pena. E Miguel, por que temos que ir á historia neste 2024, sí ou sí? Bueno, nos propoñemos un maravilloso viaxe no tempo. Propoñemos a xente que veña a Ribadavia que vai a topar un pobo medieval, unha vila con un magnífico casco histórico, cun castelo, cun un patrimonio natural maravilloso, que lle recomendamos que se vista de época para que participe dunha forma máis activa na festa de historia. Non é imprescindible, pero é recomendable que cambios maravillis para que se sumerja nese ambiente medieval e que sobre todo participe dunha forma activa en todas as actividades que propoñemos. Durante os 3 días temos máis de 50 actividades, entonces é importante que a xente cando veña arriba de que o programa, porque moitas delas coinciden ahora, é unha trampa que facemos para que sea imposible nun ano coñecer todas as actividades da Festa de Historia, que haxa que ir polo menos 4 anos para ver todas as actividades da Festa de Historia. Entonces recomendamos que un programa e que elisa as mellores actividades. Non están todas no caso histórico, é dicir, é fácil chegar a Ribadavia porque temos na contorna do pobo aparcadoiros habilitados para chegar e aparcar o coche con autobuses gratuitos que nos acercan ao centro do pobo, nos levan outra vez ao noso coche. Bueno, pois eso, disfrutar sobre todo dun ambiente, como dixen antes, festivo, con un componente cultural, e que todo eso na capital do Ribeiro, acompañado dun bo viño e dunha boa comida, é un bo aliciente para chegarse a Ribadavia o último fin de semana de agosto, 30-31 de agosto, e este ano prolongamos un día máis o mercado medieval, o sea, o 31 de agosto é a Festa de Historia e este ano deixamos o mercado medieval un día máis no casco histórico, o 1 de setembro. Non ides deixar o mercado 4 ou 5 meses, non? Como as luces de Vigo. No. 30, 31 e 1 de setembro. Onde está a información toda? Festahistoria.gal, nas redes sociais, Festa de Historia, sen H. Importante o da H. De onde ven un pouquinho? O tema da H, moita xente pensa erróneamente que en galego sen H, sobre todo xente fora de Galicia, pero non. Eso foi realmente esa escola ter colleu un documento que se falaba de que antes das festas patronais en Ribadavia facíanse as historias, eran unhas pantomimas que recreaban feitos históricos do pasado de Ribadavia. O escribinte daquela época puso historia, a historia sen H. Entonces, por ser un pouco fiel a aquel documento que dá orixe á Festa de Historia, pois puso festa da historia sen H. Eu tamén é diferenciarse un pouco, claro. Que ben. Pois últimos segundos, Conchi, tamén, dalle aí un pouquiño a guinda. Bueno, pois nada. Calquera persoa que teña un pouco de inquietude por a historia, pode collerse nos meses do verán tamén nas nosas redes sociales da Asociación Española, na página web, que é a Asociación Española, a FRH son as siglas, .es. Pode collerse, facerse un tour por prácticamente toda España, sobre todo nos meses do verán. Logo, en inverno tamén hai recreacións, pero bueno, xa son as menos. Pero vamos, ahora colles a partir desde junio, todas seguidas e todos os fines de semana hai algún evento. O sea, que calquera persona que teña un pouco de inquietude pode facelo. E como non, pois as de aquí, as da terra, a Xinzo e a Ribadavia, e como non a Lugo, e no mes de xuño, a Vigo e no mes de marzo, pois e moitas a Reconquista, a Vikinga.
hai un montón delas, o sea que eu animo a todo o mundo que vaya, que participe activamente, porque sempre vai aprender algo, é do que se trata, e por eso se fan. Isto sí que non lle preguntei a parte dos colegas portugueses, sí que me dá a sensación, non sei que vos parece a vos, e xa vou ir acabando, porque veñenme tantas cousas e faríamos un programa de 5 horas, pero hai que marchar. Digo, non vos dá a sensación que as festas, non sei se as históricas ou todas, en Portugal son como de máis ver e de menos participar, que da parte galega hai unha maior involucración a xente participa máis? Bueno, eu creo que tamén é porque somos diferentes, o sea, somos moi parecidos, pero somos diferentes, e a maneira de ver as cousas non sempre son igual. Os galegos somos moi de festa, gustanos participar, gustanos facer cosas. Tampouco ten nada que ver como nos sentimos as festas aquí no norte, como as poden sentir no sur. Xa hai unha diferencia... A nivel de Estado, falas? Sí, a nivel de Estado, cultural bastante grande. En Portugal, pois pasa o mismo. Que pasa? Que en Portugal invírtese moito diñeiro para estas festas, para estas recreacións ou mercados, porque hai moito máis mercado que recreacións puramente. E invírtese moito diñeiro, claro, para estar super mega decorado, todo moi agradable á vista, pero logo a hora de facer non hai eso, hai moito mercado, non hai recreación en sí. Hai moitas feiras desas. En Portugal invírtese moito diñeiro para que sea atractivo visualmente. Chinzo, Ribadavia, a participación sempre a tope, non? O que falamos, a xente entregadísima en ser parte importante da festa. Sí. Entregadísima toda a xente, dende nenos hasta os máis maiores, disfrutan saindo á calle, participando, vendo os desfiles, entregadísimos. Claro, porque fazer realmente un parque temático tampouco ten moito sentido, non? Tens que conseguir que a xente participe, fazer algo que veis a xente pase vestida de turista mirando para algo e decir, que bonito que feo, non? Nós queremos que a xente participe sin se faga parte do que estamos recreando, non? Nada máis. Pois entregadísimos nós aquí no Galiportus, neste episodio sobre festas e feiras históricas. Creo que está sendo un programón, que o estamos disfrutando moito, e até aquí chegamos. Eu agradezo vos moitísimo a vosa presenza, non sei se tendes algo por aí a modo conclusión, nada máis dicirvos que realmente foi unha auténtica maravilla tervos aquí en Radio Lleriz. Moitas gracias a vos. Tengo que decir que, oye, como dixen antes, que París de Noia e o Olimpo está moi ben, porque a ver ahora vamos a fazer unha campaña entre os fans de París de Noia. Miguel García dixo que nada de París de Noia nun evento medieval, claro. Eu vou a ver a París de Noia, esas orquestas todas, claro, tamén nas festas. As verbenas son moi importantes en Galicia tamén, é un evento moi importante as verbenas. Pero fíxate que xa é outra palabra, é verbena. Exactamente, por eso, aí estamos. Graciñas tamén a ti, Marcos. Moitas grazas pola oportunidade, polo convite aos compañeiros, compañeiras da mesa, e esperamos vervos en Xinzos 23, 24 e 25 de agosto. Maravilla, Conchi, tamén. Garciñas a ti, obrigado. Moitas gracias. Eu espero vervos en todas as festas, que poida ir. Non dás feito, non? No. Tens que estar en todas. No, que va, non podería tampouco. E sobre todo Garra de Folgos, despois do 23, 24 e 25 de agosto, po 30, 31 e 1 de setembro, en Ribadavia. Claro. Maravilla aos tres. Moi ben, pois ata que chegou o noso programa de hoxe sobre festas e recreacións históricas a norte e ao sur do Miño, con esta, ao final, con esta perspectiva ibérica, non? De festas que son de raíz, que son de moita forza, que pois son auténticas realidades consustanciais ca as nosas vilas e povos. Unha maravilla que escoitarades ata aquí. Recordade que estamos en galiportuspodcast@gmail.com para o que nos queirades escribir, suxerir ou queixarvos tamén de algunha cousiña. Estamos nas redes, en Facebook, en Twitter e en Instagram. Podernos escoitar en iVoox, en Spotify, en Pod Galego e en Apple Podcast, como sempre a hora que vos pete. E se queredes no directo aquí na contorna da Radio Lleriz 107.2 con Carlos. Nos mandos técnicos estamos os sábados de 12 a 1 e a redifusión sábados a noite ás 10, e os luns ás 6 da tarde.
Un placer, como digo, programón espectacular, agradecervos que escoitaredes todo, porque mereceu seguro a pena, que non vos perderades un detalle e que visitedes as nosas queridas festas do esquecemento da historia, todas as festas restantes, que hai moitas con esa raíz histórica que temos por toda Galicia, Portugal, por toda Iberia, por toda a península. Disfrutadeas, bo verán. Hoxe marchamos na honra a amiga María, que foi a que argallou este programa. Sempre poñemos música galega e ou portuguesa, pero hoxe vámonos cunha banda sonora con ese mítico Gladiator que ben o merece ela. Un abrazo para todos. Chao, chao, obrigado. Never